A Xunta de Galicia aposta pola última tecnoloxía para actualizar a formación profesional. María Eugenia Pérez, directora xeral de FP, inaugurou hoxe no Centro Eduardo Barreiros un curso de alta especialización centrado en visión artificial 3D. Curso que ten lugar hoxe aquí de formación do profesorado de formación profesional, un curso de visión artificial 3D, un curso dos que denominamos cursos de alta especialización para o profesorado de FP, que son os que se imparten exclusivamente aquí neste Centro Galego de Innovación. É un curso pois que vai a favorecer que o profesorado poda adquirir competencias neste caso nunha tecnoloxía de última xeración, nunha tecnoloxía de aplicación á robótica como é a visión artificial 3D, pois ca idea de que isto permita ao profesorado estar formado, preparado nas últimas tecnoloxías e poda tamén despois transmitir isto ao alumnado. En total, o Plan Autonómico oferta unhas 20.000 prazas e inclúe 70 actividades de alta especialización ao longo deste curso. A meta final é que os profesores dominen os equipamentos avanzados cos que xa contan os centros, como os brazos robóticos colaborativos. Desta forma, garántese que os futuros profesionais saian preparados para afrontar a realidade tecnolóxica que xa está a existir nas empresas.